As nosas infraestructuras modernízanse, amplíanse, mesmo nun período complicado para un departamento inversor. Proba disto é que a nosa comunidade é a terceira en investimento en números absolutos, 1.353 millóns de euros, e per cápita é a segunda se temos en conta só os orzamentos do Ministerio de Fomento. Este esforzo non só é cuantitativo, tamén vai permitir dar saltos cualitativos moi importantes. Os 1.283 millóns de euros licitados para a alta velocidade e os 2.166 millóns adxudicados achegan cada vez máis o AVE a Galicia, garantizando as partidas necesarias para cumprir os prazos do eixo atlántico e da conexión da meseta. No mesmo xeito, en estradas, tras o remate previsto este ano, como xa se produxo da autovía do Cantábrico no territorio galego, síguese avanzándose na autovía A54 Santiago-Lugo, que recibe unha importante inxección de máis de 34 millóns de euros, así como na terceira rolda, a conexión co Porto Exterior da Coruña ou a autovía que une Pontevedra e Vigo. O Goberno do presidente Rajoy, e dentro del Ana Pastor, é e será unha garantía de que esa Galicia aberta que emerxe como potencia exportadora ten e terá o soporte das infraestructuras necesarias. Tiene que pedir algunas cosas mínimas en política y lo que hay que pedirle es que se sea que haya del déficit público y sobre todo del esfuerzo por blindar